Un dos pratos fortes da vindeira fin de semana en Ribeira será o musical A Casa das Cancións, previsto para o sábado 2 de xullo. No espectáculo, que terá lugar no auditorio, tomarán parte 15 veciños do municipio que participan nas clases de teatro musical impartidas polo colectivo Mimarte, baixo a batuta da polifacética artista Tania Fuejo. Levo moitos anos dando clases de canto, técnica vocal, teatro musical tamén. E cheguei á conclusión de que hai moitísima xente con inquietudes artísticas que por cousas diversas da vida, porque a adultez os sorprendiu así de repente, non puideron desenvolver esas actitudes e tuveron que dedicarse, pois, eso, como no caso de Ramón, a ter que ir ao mar porque tiña familia, porque tiña fillos. Se ao mellor non nos sorprendera a vida de adulto, pois a mellor este home podía ser un Alejandro Fernández. Non se trata de profesionais, senón que todos os actores que conforman o elenco son veciños de Ribeira afeccionados ao teatro ou á música. Pois eu fui toda a vida mariñeiro e sempre me gustou cantar, pero andando ao mar non podía. E depois, cando me jubilín, metime nunha coral, porque me gustaba cantar, pero cando foi da pandemia, hubo que deixar quedar. E agora estou metido no coro da parroquia. E cando está metido no coro da parroquia, entereime que había unha profesora de canto. E entón metime nas clases de canto, fui falar con ela, metime nas clases de canto para ir aprendendo as técnicas vocales, a como coller aire, os exercicios. E despois propúxonos facernos unha obra de teatro cos compañeiros todos, e xa estamos. Cheguín aquí porque xa non podo traballar, entón en algo hai que invertir o tempo. Aunque son como a Lola Flores, que nin canto, nin bailo, pero chamina e díxome, non, o único que fai falta son ganas de pasalo ben. Dixo, entón aí vou. Aínda que a entrada será de balde, todos os fondos recadados mediante a venda de rifas destinaránse á Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira. Non me queda máis que convidar a todos os veciños a que participen deste festival e ao mesmo tempo, aínda que a entrada será gratuita, poidan colaborar ca nosa asociación, xa que todos os euros que se poidan recaudar para investigación non son suficientes para combatir esta lacra que cada vez acecha a máis familias e a máis persoas.